É un placer estar aquí un ano máis presentando as actividades do Verán Cultural de Salvaterra de Miño. Como sabedes, levamos anos traballando para conseguir unha programación para todos os gustos, para todas as idades, dende os máis pequerrechos da casa ata os máis maiores. Todo un mes onde poderemos disfrutar de diferentes festas, actividades, actos, uns que acaban de arrancar, outros novos e outros xa consolidados. Así, o luns 30 de xullo damos o pistoletazo de saída con ese festival O Mundo a Danzar, unha actividade que se engloba dentro das actividades organizadas pola Eurocidade Monzón Salvaterra. Ese día acompañaránnos grupos de África do Sur, Arxentina, Tahití e Ucrania. O venres día 3 de agosto terá lugar o Festival Folclórico da Asociación Cultural Pontenova. O sábado 4 de agosto, o xa reconocido Son da Muralla, o maior festival DJ ao aire libre de toda Galicia. O martes 7 de agosto teremos unha actividade infantil da man de Pacolas, que nos vai ofrecer un concerto moi divertido, sobre todo para os máis cativos da casa. O mércores 8 de agosto será Iria Estévez, a que virá a presentarnos o seu novo disco. Unha mezcla de fado, cantiga galega, música de Cabo Verde e Arxentina. O xoves 9 de agosto teremos a actuación do grupo de baile moderno do Casal. O venres 10 de agosto teremos a festividade de San Lorenzo, coa actuación da banda de música de Salvaterra e as corais Cantemos, Lacedurium e Daxe e Fogar de Breogán. E o sábado 11 de agosto, o xa esperado Imos de Guateque, unha festa que volta a mirada hacia atrás, hacia os anos 60, 70 e 80. Xa sabes, se te gusta, pasalo ben. Tes ganas de divertirte, ven a Salvaterra. E non te esquezas, ven caracterizado, porque ten premio. O luns 13 de agosto, teatro. Comedia infantil, O vendedor de fume. O martes 14 de agosto, cine ao aire libre, coa película Os Pitufos, Aldea Escondida. O xoves 16 de agosto, volvemos a ter cine ao aire libre, coa película Valerina. O venres 17 de agosto, Festival de Bandas, coa actuación da banda de música de Candeán, a banda de música de Caldas de Reis e a banda de música de Salvaterra de Miño. O luns 20, o martes 21 e o mércores 22 de agosto empezan as catas comentadas que se organizan arredor da festa do viño do Condado do Tea. E o venres 24, o sábado 25 e o domingo 26 damos a benvida á festa do viño do Condado do Tea. Esa festa que pon o broche de ouro a toda a programación do Verán Cultural e que conta, asimismo, con unha programación ampla e variada, destacando, como xa levamos dende fai varios anos, as súas noites gastronómicas. Esa mistura de música, historia e cultura que fan tan especial esta festa do viño do Condado do Tea. Destacar tamén as actuacións musicais da festa do viño do Condado. O venres teremos con nós os Coribantes de Buchabade e a Milsons. O sábado estará con nós Roi Casal co seu espectáculo Son Galego, Son Cubano e a continuación o grupo Pelepau. E o domingo 26 estarán con nós Errantes e Baby Jane. Xa sabedes, esperámosvos en Salvaterra de Miño, vir a disfrutar.